Hoxe imos centrar o noso discurso na propia universidade, tratando de situar o presente e o futuro da nosa institución. É ben sabido que a universidade tamén está inmersa nunha profunda crise, e tendo en conta que a universidade é o motor do desenvolvemento social e económico dun país, non podemos quedar como meros espectadores impasibles do que está acontecendo ao noso redor. Non estamos en disposición de resignarnos, de mirar cara ao chan, pensando que isto forma parte dun ciclo histórico que se repite periódicamente e que xa virán tempos mellores. Non quero ser pesimista, pero creo que se non actuamos, a caída cara ao baleiro ainda ten moito recorrido. Creo que todos somos conscientes de que, por moito que nos diga a congregafonía, desta situación non se sae solo con austeridade. Moitas cousas terían que mudar, entre elas a inversión en educación e en I+D, para poder crear emprego digno, riqueza sostible, con calidade, para o noso país, que tanto potencial ten. Pero dá a impresión de que as reformas que se aveciñan non van a ir por esa liña, e de que a educación pública e a universidade pública están seriamente ameazadas. Vexo con preocupación estes recortes, esta dificultade para conseguir financiamento, para ofrecer unha docencia de excelencia, tan ligada a unha investigación galega de calidade. Pero o que me preocupa por encima de todo é a crise de valores na que parece estar inmersa a universidade. A alma mater permanece impasible ante o retraso histórico de dereitos sociais por os que tanto esforzo loitaron os nosos antepasados. Non teria que estar a universidade na rúa liberando os movimentos sociais? Como é posible que permanezamos imperturbables ante os millonarios gastos de defensa cando morren de fame millones de persoas cada día? Como podemos estar tan cegos para ignorar os límites dos nosos ecosistemas? Debemos mudar esta situación. Ten que haber formas de vida alternativa onde sexa posible vivir como homes e mulleres con dignidade. A universidade debe exercer o liderazgo para exigir aos nosos gobernantes políticas de desenvolvemento global sostible e fuxir da especulación productiva e da deslocalización. Algo se poderá facer para devolver a universidade a súa esencia. Hoxe temos ante nós exemplos de persoas comprometidas coa nosa universidade, persoas entusiastas e loitadoras que creen na nosa universidade pública e que teñen moitas ferramentas para poder salir desta encrucillada. En primeiro lugar, vai falar Antonio Pérez Casas, representando o colectivo PAS,